A principal novidade nesta terceira edición serán as datas, posto que o curso comezará moito antes para evitar que coincida coa tempada final dos exames, xa que moitos mozos compatibilizan esta formación con outro tipo de estudos. Apreciamos que é un curso que fan é unha formación que a compatibiliza moitos mozos e mozas con outro tipo de estudios. Entón, nos outros anos solíamos empezar alrededor de marzo e rematar xa moi perto do que era o verán para que lazaran cas prácticas. Pero si é certo que como compatibilizan con outros estudios, pois sempre nos decía moitísimas mozos que non o podían facer porque lle cadraba en época de exámenes. Entón, este ano o que fixemos foi pois adiantalo, cambiar as datas, comenzalo en novembro e rematalo a finais de marzo, principios de abril. Desenvolverase todos os sábados entre o 12 de novembro e o 15 de abril, a excepción das datas de Nadal e o mes de xaneiro. En total ofertanse 20 prazas. O custo da inscripción é de 200 euros, pero se contemplan numerosas bonificacións, polo que pode sair ata de balde reunindo determinados requisitos. Durante os sábados de 9 da mañán hasta 17:15 horas da tarde, a excepción do Nadal, porque este ano van coincidir os sábados en Noiteboa e fin de ano, e no mes de xaneiro por mor dos exames dos estudantes universitarios. O costo do curso vai ser de 200 euros, pero va a ser bonificado como todos os anos. Entón, en función das condicións, das circunstancias de cada persoa, pode chegar a ser incluso gratuito. Os interesados en participar poden inscribirse no Rexistro Xeral do Concello ou a través da sede electrónica entre o 18 e o 24 de outubro. Os requisitos para poder participar pois serían ter 18 anos ou máis e ter a obtención do título de graduado da ESO. A documentación a aportar para poder participar sería a través do Rexistro Central do Concello ou por sede electrónica e tería que xuntarse o anexo 1, a copia do DNI, do título da ESO e o xustificante de transferencia bancaria. O curso componse de 350 horas de formación teórico-práctica. Ademais de monitor de ocio, inclúe un curso de acompañante en transporte escolar e de manipulador de alimentos.